Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María José Pernas Díaz, concelleira de Deportes de Cedeira. Moi boas tardes, María. Hola, boa tarde. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación gustaríamos agradecerche a túa presenza nesta gran final da Liga Galega de Karate. Estou encantada de estar aquí, encantada. Para min foi unha sorpresa este deporte e encantada. Dende as 9 da mañá está a xente aquí cheo, abarrote, unha maravilla. Bueno, prazer enoso como un ano máis realizar aquí a nosa final en Cedeira é todo un prazer, dende logo. Bueno, gustaríanos preguntarche un pouquiño que a realización deste campeonato un ano máis aquí en Cedeira, ti crees que ao longo destes anos aportou algún beneficio para o Concello a realización dos nosos campeonatos? Mira, aporta beneficio para os nenos, porque os nenos ter o seu campeonato aquí estimúlaos. De feito, eu creo que nos se duplicou a escola de karate. Dende que se fan aquí estas cousas, os nenos se animan máis e tal, e a maiores aporta un beneficio para o pobo. Hoxe, por exemplo, estuveron todos os restaurantes cheos cos pais, nais, avós de todos os nenos que están aquí hoxe. Entón, bueno, é un beneficio para todos. Dende logo, para nós, bueno, pois igualmente positivo para poder coñecer un pouquiño tamén todo o entorno, non? Que é maravilloso, sempre nos sentimos super ben acollidos, a verdad. Bueno, como xa todos sabemos, Cedeira é un concello moi activo deportivamente, que, bueno, ademais do karate, como se manifesta hoxe, non? De feito, tendes o vosso propio club de karate, o Karate Cedeira. Ademais do karate, como concelleira de deportes, que outras disciplinas destacarías do concello? Mira, o Concello de Cedeira é un concello que respira deporte. Temos moita suerte de que a maioría da xuventude e os nenos están involucrados no deporte. E moitísimos pais hoxe en día. Mira, temos un club de remo que está competindo a nivel estatal. Temos un club de triatlón igual, temos un club de básquet que se fixo fai pouquiño e que ten un montón de nenos. Temos o de karate que está triunfando. Moitas máis que me esquecerei ahora mismo, pero que, bueno, que están funcionando todas moi ben. E os nenos, están disfrutando moitísimo do deporte. Además das escolas deportivas municipais que están dando constantemente deportes tamén como o badminton, o pádel, e que incluso vamos a facer este ano deporte na rúa, porque os nenos están tan involucrados que agora no verán vamos a facer o día 20 deporte na rúa para que poidan disfrutar todos de todos os deportes, probalos todos e que cada un elixa o que máis lle gusta. Dende logo é unha iniciativa maravillosa. Bueno, supoño que como concelleira de deportes será todo un orgullo ter tanto éxito, non? Nunha vida activa e saudable da túa poboación. Sí, desde logo que é un orgullo. E, bueno, o do karate para min é algo que me sorprendeu moito, non era algo que eu coñecera a fondo, e a disciplina que ten o karate e o trato que ten é maravilloso. Dende logo é un deporte cunha base de valores moi grande, moi arraigada a todos os competidores, a todos os que formamos parte deste deporte, non? Tanto familias, é algo que se estende a todos os planos, sen duda. Bueno, María, xa para finalizar, dende a nosa federación gustaríamos agradecerche o teu espectacular traballo como concelleira de deportes, que, bueno, vese dende logo o esforzo que hai na poboación de Cedeira, que, bueno, está triunfando. Moitas grazas. Desde o Concello, dende logo, intentámolo e poñemos todo o esforzo para que siga funcionando polo ben dos nenos. Pois moitísimas grazas pola túa entrevista e esperamos volver a vernos no próximo ano. Gracias a vos. Espero que volvades en algún momento. Moitas gracias.